Para a xente que non conozca o que son as marchas da dignidade, vou facer un pequeno resumen que é así, unhas frases moi cortiñas. O pasado 22 de marzo, que foi este que pasou, esta primavera, concluía casi 1 millón de persoas en Madrid, en diversas columnas de cidadáns e cidadás dos distintos territorios e nacións do Estado español, para dicir basta xa a política do goberno e da troika. O goberno e gobernos ben sabemos quenes son. A troika, ou se non o sabedes, é unha reunión onde deciden moito do noso futuro a Comisión Europea, o Banco Central Europeo e o Fondo Monetario Internacional. Eso é a troika. Esta iniciativa chamada Marchas da Dignidade, que se podía chamar de calquer outro xeito e se pode chamar no futuro como que iramos. O importante non son os nomes, senón as intencións. Pois esta iniciativa chamada Marchas da Dignidade uniu a moitas persoas afectadas polas políticas inxustas e empobrecedoras. O que notamos aquí no barrio día a día. As políticas inxustas e empobrecedoras son o que notamos. E vivimos e sentimos. Dos diferentes gobernos corruptos. Esas políticas dos diferentes gobernos corruptos. Entonces, esos son as marchas. Simplemente son persoas, cidadáns, a nivel individual, organizados en colectivos, asociacións, en organizacións políticas, en sindicatos, que queremos decir un basta xa a esas políticas e nos unimos en uns puntos concretos. Uns puntos que se resumen en pan, teito, traballo. E despois temos outros 5 puntos a maiores, pero o que resume todo son pan, teito, traballo. O resto é non a corrupción, polos dereitos sociais a renda básica, traballo con dereitos, como era os outros, contra a estafa bancaria e moitos máis. Non pasa que ahora debín telos apuntados para decilos todos ben, pero a mí me pode botar unha mão con Santiago Lamelo e recordalos mellor en todos. Ahora vos deixo con Santiago Lamelo.